Contos sen parche no ollo nin pata de pau. As cousas hai que dicilas claras. Andrómena Senlleira, unha nova aposta, un novo reto e un novo éxito polo que se ve e polo que se viu hoxe, Avelino. Bueno, éxito sobre todo do autor, que foi capaz de encher este liceo de xente que, bueno, moi interesada na súa obra e sobre todo interesado en conocer este último aspecto da súa obra, porque coñecíamolo como novelista, coñecíamolo tamén como poeta, incluso como musicólogo e como creador de grandes letras que canta con María de Ceo, pero non coñecíamos esta faceta súa de narrador de contos, é dicir, de contos para nenos. Esta obra é máis que un conto para nenos, é un conto para nenos, pero para que o lean os adultos e poidan compartir pois moitos problemas que hai hoxe na nosa sociedade que veñen refletidos nas páxinas destes libros. El faino a través de unha serie de personaxes e vai debullando pois unha serie de problemáticas que hai, como o bullying, o acoso, o racismo, o machismo, o feminismo exacerbado, bueno, non vou tampouco Bueno, a sí, desvelar todo o pero moi interesante porque entra en temas superactualizados que están creando certo dogmatismo tamén, verdade? Un adoctrinamento e que tamén temos que estar un pouquiño No, ollo a vizor. Insistindo no que diste, hai un conto que fala precisamente dese adoctrinamento que moitas veces desde as escolas ou desde os medios de comunicación, que tamén ocorre, preténdennos crear unha línea de pensamento única que o que quere manexarnos e dirixirnos. Entón, pois, el está pois poñendo un caso donde ocurre isto e está pois trasladando á sociedade para que tamén a sociedade medite a través deste conto. E sexamos conscientes desta mensaxe que, lonxe de sentirnos libres, pois o que nos está facendo é manipulando e manexando. Pareceume unha cousa moi interesante, sí señor. Bueno, Andrómena Senlleira, estás contento, non? Estou moi contento por, bueno, moi contento por o Como éxito, editor. pero tamén moi contento por o remate da obra. Ti que tuveches o libro nas mans, preciosa. pódelo decir, ten un tacto maravilloso na cuberta, logramos que fora un libro amable, que era o que queríamos, e despois, bueno, utilizamos un papel de unha calidade especial para o interior, para resaltar as ilustracións. Bueno. Este libro está moi ben ilustrado. Íbache decir o tema ilustracións, que bonito, porque bueno, é certo que o ilustrador é fantástico, pero sí que destacan, Avelino, que ben manexastes, bueno, a gama, as tonalidades. Queríamos que o libro tuvera esa vida que se ve nas ilustracións. De feito, aquí pudiéramos ver as ilustracións tamén na pantalla e verás que incluso o brillo co que sale na pantalla creo que o conseguimos trasladar Totalmente ao papel, fiel. que moitas veces non é doado. A porque o papel, pois, A eso me refería, a eso me por refería. eso esa selección. Fixemos moitas probas de color antes de decidirnos por un papel e creo que acertamos, a verdade é Penso que creo acertastes. Ademais, un libro para que se empregue nas escolas tamén, para que empreguen os papás das criaturas, como esa maneira de dialogar con eles de temas que sí son importantísimos. O que diste das escolas a min pareceríame moi axeitado. Home, eu non digo, a mí non me gusta ningún libro obligatorio, non decía Borges que ninguén ten no. que ler por obligación. No. Pero que sí debía estar como material de consulta en todas as escolas e que moitas veces podería ser material didáctico para os propios profesores, eso sí que che digo que, bueno, dentro dos poucos coñecementos que eu teño de didáctica, que sabes, estuve ao longo de moitos anos en contacto Vendedor dos mellores de España, digo así, que agora ninguén nos ve. Pero por esa profesión estuve en contacto con moitos mestres e vexo que é un libro que tería moito aproveitamento dentro da aula, non? Tan necesario para os nenos como para os educadores. Sí, xusto. Xusto, é un tratado de pedagogía, sí. Correcto. Que vas a tocar aí, pois eso, as distintas e, bueno, aí temos tamén pois o tema das pantallas, non? Decía Delio con ese trato que el ten da linguaxe, non? Decía que estamos máis interconectados que nunca, pero estamos máis incomunicados que nunca. Correcto. É dicir, isto sí que ocurre. A era da información, onde a información está tamén sobreinformada e nos confunde, non? Eso tamén se manifesta neste libro. Os nenos de cristal, que falaba do tema desta que están aí como vendo unha realidade que non é a real a través das redes. Bueno, a verdade é que é un tema moi confrontando ca realidade. Correcto. Pero dunha maneira amable. E despois o tema de que bueno, sempre me toca, ti sábelo, cos pais, os nenos e os pais. Como temos que poñernos as pilas, os pais, para poder chegar a esa esencia dos nosos nenos e sacar o mellor deles e facer xente que sexa para unha sociedade próspera. Non nos temos que esquecer que o mellor conto é o conto que lle conta o pai ao neno, non? Pode ser a través dun libro, pode ser inventado. É dicir, o mellor regalo son as mans que o dan. E o mellor conto é aquel que comparten os pais, as nais, cos seus fillos e fillas. Esa transmisión fai que o conto cobre a importancia. Que pode aportar ou que aporta este material? Pois aporta o contido para que poidas ti levarlo ao teu neno. Ahora, se collemos o libro, poñemos na estantería e esperamos No. que o neno vai a mirar, No. entón aí non, bueno, mirará, pero igual cando xa non sexa importe adolescente ou que o mire. Claro. E bueno, como base de todo, xa para rematar esta maravillosa charla contigo, querido, como sempre, a esencia do mundo está no amor. No amor, no amor. E se algo transmite ben o noso compañeiro e de nosa Bah, xente de redor, fantástico. Armando, é o amor. É amoroso, Eso, pois, é un vas a ser ver. humano cálido, extraordinario. Ben viches que nos dixo que con cada un de nós ten unha parcela que o une, un trociño do seu corazón está con cada un. A verdade é que era moi emocionante o que nos contou, aparte de todo o que nos imos a atopar, ese Armando que atopamos aí entre renglóns, entre palabras. Sí. Que moitas veces por a súa bonhomía e pois se cadra pois trascende incluso a nivel personal, trascende a súa faceta creativa. Pero a verdade é que a súa faceta creativa é para asustar, de tan grande que é e da capacidade que ten. Así que, bueno, por nada, parabéns como sempre. Temos aquí detrás a súa Armando, amada, temos aí, aquí a súa querida amada, que imos saludala tamén. Querida, solo un momento, queridiña miña. Que se sinte aí con este home tan maravilloso? Pois moi orgullosa, porque eu levo 46 anos vivindo con el e non me aburrí ni un só día, e iso é moi importante na vida. Maravilloso, moi importante. Carmen, Ter tamén. unha persona que é capaz de que cada día sexa diferente. Que maravilloso. Vale. Merécelo, eh? Merécelo, que es moi boa muller. Bueno, pues Que nada. fantástico, Maravilloso. que fantástico remate. Qué bonito, falando do amor, Falando unha do parella amor. das amorosas, de Moi ben. verdade. Bueno, pois maravilloso, vou coller aí ao Evelio a que nos diga algo, porque estivo, como sempre, magnífico o noso crítico de Eu xa lle arte. dixen que iba a escribir outra novela, non por Só para que me critique Solo para el. que a critique el, para que el faga a crítica. Moitísimas gracias, Abelino. Gracias a ti, como sempre. Querido Evelio. Qué dones me concede esta vida en esta presentación y ahora tener este intercambio magnífico contigo. Bueno, Gracias. enhorabuena, una vez más, lo comentábamos de ti, fantástica intervención de la Gracias. crítica literaria. Evelio, es un lujo tenerte. El lujo es tener a Armando. Yo soy un modesto intérprete de la grandeza ajena. Bueno, nuestro Armando se soltó, Así es. ¿eh? Extraordinario. Un libro de cuentos fenomenal, un libro rompedor desde el punto de vista estructural, porque fíjate que, bueno, esto no me dio tiempo de decirlo porque no quería tampoco agobiar al público con cuestiones muy técnicas, pero es un libro en el que los relatos aparecen como proyectos de relatos donde los lectores, que esto, ojo, los lectores tendrán que ser acompañados por adultos, los chicos tendrán que ser acompañados por sus padres, por profesores, por amigos que puedan guiar esa lectura. Es decir, son estructuras abiertas donde es posible crear un espacio de ficción donde se desate la imaginación, la creatividad, y Armando lo ha hecho intencionalmente de una forma fenomenal, de una forma magistral. Es alguien que conoce muy bien el oficio de la escritura literaria y lo ha hecho insuperablemente. Los cuentos además son una belleza, ilustrados por Daniel Méndez, que es un artista que supo caracterizar muy bien los personajes que son el centro de cada uno de estos Microrrelatos que, sin ser moralizantes, constituyen una extraordinaria reflexión moral sobre la condición humana, la comunicación, la relación con los padres, la relación con la sociedad, cómo se ven los chicos a sí mismos en esta época en la que estamos ayudados pero invadidos por la tecnología a su vez, donde vivimos una grandísima paradoja de estar comunicados, de estar en línea, pero a la vez estar cada uno en una especie de ataúd mental, ¿no? Entonces Armando apuesta por esta liberación del ser, por el regreso a la comunicación, por el regreso a las palabras, por el regreso a los afectos, por el regreso al amor, que es la medicina universal, y él lo deja muy bien claro en su libro. Evelio, llevo muchos años diciendo que hoy es muy difícil ser joven. ¿Estás de acuerdo conmigo? Es muy difícil. Y es muy difícil porque... Educar a los jóvenes también, totalmente, muy difícil. Totalmente. Es muy difícil porque vivimos en un mundo donde somos tratados directa e incluso sutilmente como consumidores. Correcto. Y entonces los jóvenes tienen la obligación moral de entender su tiempo, de jugar un papel dentro de su tiempo, y para lograr eso tienen que fomentar el pensamiento crítico, la disidencia, no la disidencia por la disidencia, sino la disidencia de la inteligencia y del sentir, que es lo más complicado. Y para lograr ese tipo de disidencia hay que leer, hay que sentir, hay que experimentar el valor emotivo de un gran concierto, de una gran película, hay que dejarse conmover y hay que renunciar expresamente a la tontería, a la banalidad, a la pérdida de tiempo y darse cuenta que la vida es un regalo maravilloso que no está en los móviles. Los móviles son herramientas, pero no son la vida. La vida está allá afuera, en la conversación que se tiene con un desconocido, en una paloma que toma agua en una fuente y luego emprende el vuelo. La vida está allá afuera en esa nube que dibuja el rostro de un abuelo querido, pero eso hay que saberlo ver, ¿sí? Y ahí es donde está la magia de la literatura, ahí es donde reside la magia del arte. Humanizarnos para que la vida no nos pase por delante y nosotros resultemos a la postre como contrabandistas de la vida y pasemos a lo largo de la vida en una forma anónima. Lo importante es dejar huella, pero dejar huella desde el sentir, desde el ser y desde el pensar. Gracias, Marina. Gracias por esta oportunidad. Muchísimas gracias. Es un placer escucharte. Gracias. Muchas gracias. Yo.